Meniños, preséntovos a... Liam! E a... Mía! Como vedes, os rapaces aquí en Outeiro de Rei non paran na casa de tanta actividade teñen. A xente bótase a ter fillos aquí en Outeiro de Rei, pero imos ir un poquinho atrás no tempo. Vamos para atrás. Outeiro de Rei. É certo que hai tantos nenos en Outeiro de Rei? Sí? É certo que hai tantos nenos en Outeiro de Rei. Pero hai moito neno, realmente, si vas á escola infantil ou ao colexio, o sea, podelo ver perfectamente, que hai moito neno. Joana, ti tes fillos? Cantos fillos tes? Teño 2. Que idade teñen? 5 e 3. Teño 2 nenas, unha de 10 e unha que vai cumplir agora 2 anos. Un de 20 meses e outra nena que cumple agora 3 anos. Ti traballas. Sí. Como fas para conciliar? Como... Números, fago moitos números. Fas moitos números. Moitos números. A ludoteca do cole está aberta desde as 8 menos cuarto, creo recordar. Así que temos bastante marxe. O propio cole ten servicio de biblioteca hasta as 5 da tarde. É unha axuda, evidentemente, a uns prezos que todo o mundo pode asumir. Mais ou menos de 9 da mañá a 3 da tarde, pois vou arreglando eu todo o que teño que facer. Axudoume moito a escola infantil, na que puderon estar os 2 nenos mentras eu estaba traballando e, por sorte, as tardes podollas dedicar a eles. Claudia, Gonzalo, que tal? Facedme un sitio. Ai, non collo, carai. Cuidado, que che cae o yogur. Por favor, imos a Rábade. Conductor, lévenos a Rábade. Pite aí. Dalle petróleo. Puerta abierta. Por favor, cierre después de entrar. Nenos, nenas, hola. É para fora. Hola, que tal? Parece que se asustaron os rapaces, eh? Grazas. Chao. Hai bastante neno. Que tal, Liam? Como estamos, eh? Ben. Moitas tardes de gloria aquí nesta pista de fútbol, eh? Cantos anos tes, Liam? 5. 5 anos, xa és un mangallón, eh? Mira unha cousa, na túa clase cantos sodes? 21. Que fas polas tardes, Liam? Fui a la piscina. Ben, gran nadador. O hacer algún deporte. Cada día fas algo, non? Que tal, Mía? Bien. Cantos amigos e amigas tes aquí na escola infantil? Dime a min oído. Tes moitos amigos ou poucos? Poucos. E logo por qué? Por que tes poucos amigos? Creo que aínda non gañei a túa confianza, Mía? Imos dar unha volta. Bueno, imos á piscina, non, Liam, Mía e Joana? Sí. Sí, mira pra nai. Como me gustaría empadroarme en Outeiro de Rei, eh? Ai, pasa que tería que ter fillos, iso sí.